Seguimos en directo no Land Rover. Son as 10:16 minutos da noite. Antes de ir con Óscar Casas, recibimos ao grandísimo Xurxo Carreño. Tú que eres un flipado da roupa tamén. Gústame. O que leva aí... Poñed a foto de Óscar Casas co... Iso pa ti que é? Perdiu tú. A min gústame moito. Pero que é? A min tamén me gusta, aquí non hai non sei que é. É como un híbrido entre un traxe e un chándal. Pero é que leva gomita, leva goma aquí. Comodidade máxima. O sea, co cal sería chándal, pero a parte de arriba é como de pixama. Como as camisas, sí. Vale, tú bicho ahora, Óscar Casas? Non, ainda non vin. Porque tú rodache con esta película. Sí. Non sendo ti actor. Non, na película fue un actor, pero non... Vale, fuche actor aquel día. Aquel día sí. Aquel día, vale. Aquel día sí. Aquel día sí. Claro, temos unha movida... Unha sección guapísima. Hoxe temos unha movida... A ver como sale, veña, dalle. É unha sección guapísima porque vamos a falar de comida e de ciencia tamén. Pero vai non salir mal. Mais de comida que de ciencia, non? Vai non salir mal. Porque toda a vida a xente cando fai un caldo desgraxa os caldos deixando na neveira ou na A min gustaba moito que traes hoxe porque é unha cousa que a veces quero facer e non sei como, que a un caldo, unha fabada, uns callos, quitarlle un pouco de graxa, porque me quedou con moita graxa. Claro, a xente faino cunha cullera así por enriba ou deixo na neveira para que solidifique, ten esa capiña. Pero nas redes sociais, como estou nas redes sociais todo o día, vin un vídeo que dixen, isto teño que facer no Land Rover. A ver. Entón, vamos poñer o vídeo. A ver. Dicen que puedes quitar el exceso de aceite de la comida con un cubo de hielo, pero ¿funciona de verdad? Al sumergir un cubo de hielo en comida caliente y grasienta, la superficie fría hace que el aceite se adhiera. Así que sí, reduce la cantidad de aceite, pero hay un pequeño problema. Al derretirse el hielo, el agua se mezcla con la comida, lo que puede alterar ligeramente el sabor. Aí vai a graxa no xeo. Vai a graxa no xeo, sí. Pégase porque a graxa cando está quente, en contacto cunha superficie moito máis fría, 0 grados ou menos de 0 grados, supostamente... A ver, vémolo outra vez. Adhírese. Vémolo outra vez, compañeiro. Con un cubo de hielo, pero ¿funciona de verdad? Al sumergir un cubo de hielo en comida caliente y grasienta, la superficie fría hace que el aceite se adhiera. A mí me chama a atención como sale ahora aquí. Sale como unha vela, como unha cera de vela. Vale. Entón temos que probar se isto funciona, vale, non sei. Vamos a probar, vete para aquí, vete para aquí. Que é? Que comida é? Oh, que é? Deixoche... O bloque que todo mundo ten na casa, non? Deixeo para as copas. É unha fabada boa, É unha fabada boa. Vale. Entón, imos mirar se isto funciona, porque somos tan profesionais. Quero dicir, é un bloque de xeo grande. E non valdría con deses cubitos de xeo que tes na... Podemos probar tamén. Que tes na casa, átelo aí. Podemos probar, si trouxemos xeos pequenos, dos que todo o mundo ten na casa, porque isto non sei, a ver, eu non o teño na casa, pero os pequenos sí. Isto hai que beber moitos Cuba Libres, xa para ter isto na casa... Ostras, isto é criminal, Pero tes pequeniños aí, teño pequenos aquí, mira. Xeos pequenos. Entón, supostamente... Isto está frío ou está quente? Sí, está frío, non? Está frío. Tiña que estar igual un poquinho máis quente. Pero bueno, vámoslo probar. Vamos poñer unhas luvas tamén, para non mancharnos, porque isto, a ver se cae encima. Aí, queres poñer tamén? Sí. Estos mandilóns, que pasa? Ese non debe ser para cociñar, data volta. Debe ser para algún tema sexual ou algún rollo deso. Pero para cociñar, se digo que non. Non debe ser. Bueno, pois imos probar, a ver. E se non probar a min co cubito? Todo? Colle. Ou sabes tú xa algo máis? Eu non teño ni idea. Vale. Porque, bueno, non probamos isto funcionaba ou non. Primeiro vamos co pequeno, a ver. Sí. Vale, meto aquí na graxa. Mete, máis, a fuego. Meto aí todo. Sí. Entón, agora estaría entrando a graxa aí no... Supostamente o cambio de temperatura fai que a graxa péguese o xeo. Agora hai que levantar o xeo. O cambio de temperatura xa che digo que é jodido porque a fabada está máis fría que o xeo, pero... Podo quitalo, a ver. Quita, a ver. Guau. Bueno, vamos a pensar que con pequeno non funciona. Pero este é espectacular, Este é espectacular, isto non sei onde sacaron, pero madre mía, é enorme. Ostras, e tedes outro preparado ali, por que? Por si falla este ou que?
Ostras. Como a terceira vai a vencida, non? Este non sabe onde se vai. A ver. Sí. Cae, cuidado, Venga. A ver, metémolo inteiro, non? Non, pero tú mira o vídeo como sale. Mixe. Sí. Xa A é teoría é como unha cousa e a práctica é outra. Veña, vamos a ver. Meto? Dame pena espagar No, as porque favas. non lle fai mal. Non lle fai mal, bueno. No, como moi tiralle un pouco de auga. Remollo así como... Non, meto remollo. Meto hasta o fondo. Aí. Ui, cuidado, ten boa pinta, que deixo aí. Ten boa pinta? Sí, aí parece que fixo algo. Ah, mira, fixo clac, clac, clac. Sí, fixo clac, clac, clac. Fixo clac, clac, clac. Clac, clac, clac. Non, deixo un cacho. Vale. Eu non teria presa ahora, Vale. Eu deixaría aí 10 ou 15 minutos, É que no vídeo vese que é automático. Automático. Era a cámara lenta, a cámara rápida. Sí. No. Non o toco, non. Non lle damos unha volta máis así para que colla máis Tú textura. crees que é mellor movelo? Teño medo. Bo, ahora se o levantas e sale todo vermello por abaixo. Porque esta fabada que leva graxa a tope, non? Leva fabas, Comixe un chourizo. Cuidado, Son boas fabas, ademais, Empápase má boca toda, joder. Podemos lle dar xa ou que? Venga. Como ves? Hostia, quedou pegado. Está durísimo, que pasa aquí? Non está mal, Pegouse unha fava. Proba a ver se cae agora aquí. Un nuevo éxito de Land Rover. Ah, mira. No, sale algo, Mira. Mira. Bueno, pero... Non... Como dixo miña nai a primeira vez que me foi ver ao teatro, vaya mierda, Vaya mierda. O positivo é que temos a cea preparada. Bueno, Fracaso absoluto. mentras estuvemos aquí non anduvemos na droga, nin por aí emborrachándonos ou algo. Eso é importante. Vente comigo por aquí, vente comigo por aquí. É que somos como a Madrid de Xavi Alonso, sabemos todo mal. Bueno, nada, un aplauso para o equipo de arte da 13. Trágote aquí porque vai baixar Óscar para que o saludes. Ah, vale, perfecto. Porque estuvestes na película. Estuvemos. Me has robado el corazón, ¿no? Me ha robado el corazón. El é prota e tú un desgraciado. Eu ando por aí dando un... Tú canto tempo sales na película? 3 minutos. Moito me parece. Moito me parece a mí tamén. Pero eso. Estás aí ti, sí. Mira. Xa vas ver que roupa máis guapa leva o tipo, non? Non viche? Non o vin. Pero tú no rodaje coincidiche con Óscar, non? Sí, todos os días, sí. E el conocerá ata ahora? Sí, ainda estuve con el outro día. Igual non se acorda. No, sí. Bueno, vámonos, chaval. Hoxe é a primeira vez que está aquí, fai moita ilusión, Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover Óscar Casas.